dúbida, Alexandre Bóveda. Cada 17 de agosto reunimos aquí para honrar a súa memoria. Facémolo coa emoción de lembrar unha das páxinas máis tráxicas da nosa historia. Aquel amencer de maio de agosto de 36, na Caeira, a barbarie arrebatoulle a vida a un home novo, brillante e cheo de vida. Mais fixérono sabendo o que buscaban. O fascismo intentaba deter un camiño,